de facer unha liña do tempo, pois a espiral pois nos gusta máis, que ao final é o xogo da oca, e aquí hai como un horizonte temporal, vez de tende as primeiras achegas registradas, o ágapo, o número pi, que me levo un número pi moi ourensán, dende aquí, o cero que veu despois, bueno, hai de todo, e aquí hai un que está por definir, porque seguro que hai algunhas matemáticas que o mellor levamos o nome de algún ou de algún de vos, non? Cando empezas en matemáticas, empezas a ver nomes de teoremas con nomes de xente de fora, e hai algún de algún español. Bueno, pois hai moitos de español tamén acabas facendo achegas. É un triángulo con tres accións que para mí son bastante estratégicas no coñecemento, que é o triángulo do querer, o aprender e o saber. E fixaderos, nos triángulos, estes como se xamamos triángulos, este é o que me brindaba o PowerPoint, este bastante ilustradinho, pero hasta o triángulo máis especial, máis diferente, cos ángulos e cos lados máis raros, hai unha cousa que sempre teñen dentro, que é o baliceiro.